estamos no bar San Francisco, que é aquí ao lado da playa de San Francisco en Louro. E, bueno, é un sitio no que suelo ir aquí tomar algo con uns amigos. Louro, pois, como falábamos antes de empezar a entrevista, é o sitio no que suelo ir a desconectar un pouco, non? Ao final, pois, estou en Santiago durante a semana para facer a miña vida de artista. Pero sí que é verdad que cando veño aquí é como que me volvo a convertir en un Martín e deixo todo eso de Nove Louro a un lado e podo pois, estar con meus amigos e estar máis tranquilo. Pois é completamente aleatorio, o sea, Louro obviamente por onde vivo é polo meu apellido, pero Nove puxo non por casualidade, verdad. Aquí en Louro sigo sendo o mismo, o sea, ao final a xente conóceme de toda a vida e vou seguir sendo sempre o mismo de sempre. Por moitas cousas que cambien e salas que encha, a xente podemos seguir tratando igual. Creo que somos un polo no que temos moita cultura, sempre hubo moitas cousas e ao final pois ímonos retroalimentando da xente que crea arte, non? E por eso pois salen tantos grupos e tantos músicos e en general pois de todo arte, todo tipo de arte. Non te quero ver chorar diante miña, non quero volver a ter envidia. Eu de pequeno quería ser futbolista como a todos, non quería dedicarme á música. Ao final, meu irmán fui a clase de música toda a vida, de guitarra e tamén fui a actividades extraescolares de música, pero eu nunca practiquei nada de música, así que ao final foi un pouco como de sorpresa dedicarme a isto. De feito, estou planteando empezar clases de piano e de guitarra tamén me gustaría aprender. A partir de que me acabe o verán e poda ter un pouco máis de tempo libre, pois quero aprender, vamos, teño 21 anos, espero con 25 poder tocar un instrumento, non? O sea, sin prisa, pero tamén pois adentrarme un pouco nese mundo. Empecé a facer música a raíz de un amigo que facía xa temas que queda aquí. Entón, en Santiago xuntábamos todos nun piso e facíamos cancións nas que cantaba cada un unha estrofa, non? E subíamoslo a YouTube e a xente do pueblo, pois, os nosos amigos escuitábanas, pero era por puro ocio, sabes, era de cachondeo. E despois pois, comprei xa a miña tarjeta de sonido, o meu micro, e empecé como a indagar máis no tema e a sacar os meus temas. Vin que me gustaba, que o pasaba ben, máis alá do que opinar a xente, pois, disfrutaba facendo, non? Pouco a pouco pois, fui collendo máis forza, fui aprendendo máis, obviamente canto máis entrenas en algo, pois, vas mellorando. Hasta aquí, a verdad, que eso foi outro día, sabes? Conto como se fora fai, sabes? Pero foi outro día. A ver, o primeiro lo meu foi no Xaixo, que é un bar que hai en Louro, no que sempre vimos tamén. Eu tinha un grupo antes de Nove Louro, que era K291, que éramos eu, Xián, Juan e Fabio, que é o Fabio que me pincha a min e Xián a Pais. E nada, pois ao final facíamos aí bolos, fixamos un en Santiago, fixamos outro en Louro, pero era así como máis en plan cos colegas, sabes? Que éramos que facíamos os temas para YouTube e facíamos así en plan de broma, sabes? Pero despois, pois, ao final, cando fixamos o noso proxecto personal, pois a xente escutábanos máis e xa dei o meu primeiro bolo aí no Xaixo. Busquei milagros nunha caixa chea de sensacións. Cando cheguedes a onda min eu xa estou morto. Non son de criticar a nadie, nin quitar a ilusión. Se que chegades a onda min eu xa estou morto. Si, ti mismo dixo. Ao final, a verdade é que non é que non valore, porque ao final sí que valoras todo o que che pasa, pero non che dá tempo a pensar, sabes, en plan as cousas. Ao final, a semana pasada estaba facendo unha cousa e tendo un concierto, esta semana estou facendo outras cousas e tendo outros conciertos. Entón, é como que son tantos estímulos ao mesmo tempo que non che dá tempo a asimilalo todo, sabes? Bueno, nunca pensei que fora a encher unha sala, sabes? Pero todo o que se me fui planteando a medida que fui avanzando na música, estou non facendo, é como todo moi fácil. Vai haber un momento no que vai ter que parar, senón non entendo, sabes? Pero sí que, pues, obviamente, contentísimo con todo o que me está pasando e non me podo creer, ni siquiera. Sí, no, este ano témolo cheo de conciertos, gracias a Dios, bendito problema. E a verdade é que sí, pues, por ahora, como te decía antes, todos os concertos que tuvamos en salas fixamos sold out. Non me quero acostumbrar, porque non é bo acostumbrarse a eso, pero sí que, obviamente, contentísimo e o público, pues, increíble, como se está portando comigo, os fans e todo, e nada, agradecidísimo con todo o mundo. Esperalo, é que non sei a que te refieres con esperalo. Esperar non me esperaba. O sea, ti si fas algo e fas con tanto cariño e te esforzas tanto en algo, sí que non das por feito, pero dis, jova, isto con todo o que me esforcei ten que servir para algo, non? Pero tanto como conseguir todo o que conseguín, obviamente non. Non me esperaba. O sea, creer en un mismo creo que é moi importante para cumprir o que te propós e sobre todo, pues, o que te digo, se te esforzas moitísimo en unha cousa, pensas ti na tua cabeza que has creer que vai ir ben, pero cumplir cousas que non tienes pensado, pues obviamente non te esperas. Baby, que te estás como pa' moñarte en pam, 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 pam. Ya eres fuego. ¿Qué tal si por la noche en la festa prendimos un fly mientras vemos los juegos? Este álbum, pois,
pois este álbum é o meu segundo proxecto de estudio que chamase A Morrer. E nada, pois, como diste, creo que ten 6 colaboracións, a ver se non me equivoco, pero bueno, son meu irmán é Samuel, os outros Rapans, Dirty Sook, West SRK, Ortiga, Chris Indian, que se non me equivoco, non sei se me falta algo, perdón. E nada, pois ao final empecé a facer un pouco cando acabei de sacar o de 99s e vin que a xente pois lle gustara. Xa no momento no que saquei o de 99s xa me puxen a pensar nun concepto exigente porque dixen, vale, isto está funcionando, hai que empezar a darlle a cabeza porque hai que sacar algo non pronto, pero sí que ir madurando unha idea e creando algo. Empecé a compoñer temas pois así tranquilamente, sabes? Non me forcei nunca por ahora a facer un tema, sabes? No disco da Morrer non o fixen. En plan, de meterme no estudio e decir, hoxe teño que facer un tema, sabes? Simplemente iba, pues, daba un paseo co móvil, apuntaba cousas que se me ocurrían, e despois chegaba a casa na cama e poñíame a escribir. E pois aí foron salindo os temas e as colaboracións, pois a verdade é que teño a suerte de levarme con xente que son increíbles músicos, son todos amigos meus, sabes? Non hai ninguna colaboración que sea forzada. E nada, pois creo que quedou un proxecto que lle teño moito cariño e increíble. Normalmente suele mandarme un instrumental o produtor, Juli, e despois pois escribo, como fai todo o mundo, pero no caso de A Morrer, como tiña tan claro o que quería contar e o concepto do álbum, que era como ir a muerte, non? En plan, tomar a decisión de ir ca música, apostar por ela, non? Entonces, pois, iba apuntando cousas que me surgían na cabeza nun grupo que teño en WhatsApp eu solo, e despois de aí, pois, ti co concepto, empezas a escribir, explayeste un pouco máis, e xa me salían as letras, sin melodía. E logo, con Juli, dixerlle, mira, Juli, teño unha letra que quere falar de algo triste, teño unha letra que quere falar de algo feliz. E de aí, pois, como le das a vibra que pide, non, a letra, porque obviamente se é un tema para bailar, ten que ser para bailar, e se é un tema para triste, pois ten que ser triste. Entonces, pois, aí íbamos construindo, e ao final, pois, cando construías un tema, pensabas no exigente, como tiña que ser o exigente para que fora diferente. Me gusta tamén que sean como ritmos diferentes todos os álbuns. Un pouco así, a verdade. Eu sempre dixo que falo de cousas, en plan, da miña vida, non conto nada, sabes, ninguna película ni nada, son cousas reales, que lle poden pasar a calquer chaval, e creo que, como distí, o público da miña edad sí que conecta moito con eso, porque se sinte identificado cas cousas que me pasan, porque a mí tamén lle pasan a eles, non? A que non lle pasou con 21 anos que o está pasando mal por unha relación, ou que sale de festa lle pasa unha locura, pois cousas normales, non? Ao final son cousas do día a día dun chaval de 21 anos. Sí, a ver, o urbano é como o novo pop, entre comillas, os chavales de hoxe en día escutamos todos urbano, e sí que o género que máis conectamos, porque ao final o mensaje que da maioría de artistas son historias, vivencias de chavales, sabes, da nosa edad, entón por eso conectamos tanto con eles, e pois ao final a mensaje que mandamos pois é deso, sabes. Pecho un bolo por 5 sueldos e resulta que nin me emociono. Non dixen que fora o primeiro brother, pero camino todo. Porque os nenos aprenden jallejo pa cantar mos temas no bolo. Se non levan a Ao principio cantaba en castellano, porque todas as referencias que teníamos nós, o sea, eran en castellano, de música. De feito, eu, cando empecé a facer música urbana en gallego, o sea, había xente que facía música urbana en gallego antes, pero eu non os escuitara nunca. O sea, eu empecé a conocer o que había antes, cando xa o facía eu, sabes, en plan, non o dixo en plan por presumir, ni moito menos, senón que ojalá poder conocer a esa xente para eu empezar a facer música, porque non tenía ninguna referencia. Estaba Cimirazo, había xente que facía música en gallego de fai moitos anos, e despois, a raíz de eu facer música, pois fun falando con eles e conocendos, e dicindo, jova, tío, estaba esta xente aí e eu non sabía nada, sabes? E sí que me gustaría haber empezado desde o principio pois a facer música en gallego, obviamente, ojalá, e non ter que facela en castellano, e conocer a esa xente, non? Fai uns anos, non dixo que non houbera nada, porque había, pero agora hai como unha moda, sabes, que costou moito conseguir como que este de moda en TikTok, que a xente suba TikToks con temas en gallego, que a xente vai a concertos de música en gallego, jova, pois é un paso moi grande, creo que temos que seguir por ese camiño. Eu creo que algo bo estamos facendo, cada vez hai máis xente que canta en castellano, está pois, facendo temas en gallego para unirse ao movimiento que estamos creando, jova, eu sempre dixo que canta máis xente veña con nós, pois máis forza vai coller o asunto, ojalá todo o mundo que cante castellano, que sexa daqui e fale gallego, pois se anima a facer temas en gallego, que cantos máis millor. Eu sou unha persona que, se teño un calendario, cas cousas que teño que facer, solo, en plan, suelo mirar solo o que pasa na semana. Non me gusta dicir, buah, teño un concerto moi grande en agosto, nin, sabes, quero vivir a semana, porque senón, como che dixo, non disfrutas das cousas, sabes? Entón, pois, quero vivir o día, e sí que é verdad que, obviamente, pois, ojalá
Encheresar, ojalá as cousas que hai que facer, ojalá facer esas cousas, non? Que tener na cabeza, pero non quero pensar nelas, sabes? Simplemente quero que pues, algún día me diga a mo manager que tal si collemos SAR? Dicir, que me estás contando, sabes? En plan, chegar ao día, que sea como non unha sorpresa, pero, sabes? Non ir pensando no que quero facer para hasta conseguirlo, non? Simplemente ir disfrutando do proceso e que as cousas vayan vindo a raíz deso, sabes?